Pois hoxe arrancamos esta campaña por unha cidade segura, por unha cidade saudable en Lugo, reivindicar unha cidade para os peóns, para os cidadáns, onde vayamos conquistando espazos aos coches. Dende a candidatura do BNG a Asambleas Abertas de Lugo imos iniciar esta campaña, a campaña sobre rodas, onde imos apostar, xa dando exemplo dende o primeiro día, por outro modelo de cidade, un modelo de cidade onde as persoas, sexa o peón, sexa o preferente a nivel de mobilidade, seguido pola bicicleta, despois polo transporte público, e onde o último lugar ocupe o vehículo privado. Durante os nosos 15 días de campaña, pois imos a apostar por realizala totalmente en bicicleta. Entre as nosas propostas levamos unha que ha de conseguir convertir a maior parte da cidade de Lugo en unha cidade limitada a 30 km/h. Sabemos polas experiencias que hai de outras cidades do mundo, como ben comentaba Xavier Vence, mismo en Pontevedra, que a 30 km/h a bicicleta pode convivir co vehículo, entón queda a cidade inteira convertida nun carril bici. A maiores de que as experiencias din que a esa velocidade pois prácticamente non existen mortes